O primeiro punto, único do meu día, a aprobación se procede dos borradores das actas das seguintes sesións. A ordinaria, do 8 de 5 de 2019, e esta ordinaria é urxente do 24 de 5 de 2019. Comenzamos pola ordinaria do 8 de 5 de 2019. Algo que comentar ou visitar? Ben, votos a favor da aprobación desta acta. E agora a ordinaria urxente do 24 de 5 de 2019. Algo que comentar? Votos a favor? Ben, antes de rematar a sesión, agradecer a todos os componentes desta corporación, porque é o último pleno, o seu traballo, tanto dende o equipo de goberno como a oposición, sobre todo aqueles que non van a estar, entre eles, pois, María, non? Que non vai a formar parte da próxima corporación, e quero personalmente agradecer o seu traballo e, bueno, o seu compañerismo e o facer ao longo de todo este tempo. Sabemos que vai a seguir aí como cidadá e como compañeira e como veciña no seu lugar, pois, defendendo os dereitos dos vecinos de Los Ángeles, pero queremos agradecer a ela e os que non están, pero formaron parte desta corporación, e os que están, o traballo realizado durante estes 4 anos. Moitas gracias. Podría hacer unha pregunta? Vamos a ver, unha pregunta porque antes saltou unha noticia. Pero dentro non é vamos a preguntas aquí, podemos facer despois do pleno, se quer. Non, logo xa non. Si ten que ver coas actas, si ten que ver con... Non, ten que ver co Concello, e como cerramos isto e é unha cousa que atañe o Concello. Pois levantamos a sesión e logo me preguntas, se quer.